Os pequenos xa desfrutan dende esta tarde das súas vacacións de Nadal. Moitos están desexando que cheguen os Reis Magos e para facer máis doce esta espera, as súas majestades fixeron nesta xornada unha parada no Ceib de Barcelos. Os nenos tiñan moi claro quenes estaban de visita neste día. Os Reis Magos. E como se chaman os Reis Magos? Baltasar, Gaspar e Melchor. Gaspar, Melchor e Baltasar. E as súas majestades aproveitaron a ocasión para enviarlle unha mensaxe aos nenos. O primeiro foi Gaspar. Portadevos ben, rapaciños e rapaciñas, que hai que portarse ben. Logo Melchor, que nos dixo que os nenos de Pontevedra foron neste 2017 moi bons. Pues sí, estamos con energía suficiente para que todos los niños tengan sus regalos. Porque os nenos de Pontevedra sei que foron moi bons, non, Melchor? Ya estuvimos mirando y sí que se portaron todos muy bien, así que todos van a tener regalos, ya los vigilamos. E logo Baltasar, que ten moi claro que se deixarán moitos agasallos nesta provincia. Os reis portámonos sempre estupendísimamente, cos nenos que se portan ben, claro. Pero bueno, normalmente todos son boísimos, así que regalos para todos. E os máis pequenos encantados cos tres reis, aínda que os ser tres, sempre hai un favorito ou preferido. Baltasar. Por qué? Porque se cae. Porque di o refrán, non? Como é o refrán? Melchor, Gaspar? Melchor, Gaspar y Baltasar se cayó. El de la barba blanca. Melchor é o teu favorito? Sí. Sí. E por qué? Porque me gusta. Muy bien. Baltasar. Porque me dijo mi madre que baila mucho. O que teñen claro estes nenos é cales son as súas peticións de cara a este ano. La patrulla canina. Todos os da patrulla canina? No, solo estes. El patrullabón y el patrulla camión. Una nave de Star Wars y también uno de los Pijamax. El reloj de Ben 10. La peli de Descendientes 2. Dos muñecos e un carrito gemelar. Agardo que os Reis Magos tomasen boa nota de todas estas peticións e que estes pequenos desfruten destas datas tan máxicas para eles.